Vale. Grillo talpa, como dixo Branca, é o nome científico do grilo ceboleiro ou grilo toupa, porque é un grilo moi grande, fai unha ruideira tremenda, e ten as mans moi grandes como a toupa, porque fai covas, e de feito utiliza a acústica desas covas para poder rebotar o seu son e amplificalo. É como unha especie de altofalante en sí mesmo. E tamén a natureza sonora do animal interesa moito. E a súa parella é un sebalí, que é un paxaro, bueno, son dous animais que viven en Mallorca, un é o que estaba ali para uns recitais. Nunca os vira ni empezar a falar deles, e quería, pues, como devolverlle ao sitio eso que a mí me ensinara, non? E son dous animais que fan moito ruido de noite. Gustábame que tamén houvese iso en común entre eles, teñen como outras particularidades tamén compartidas. Entón son dúas escenas, ao mellor, nas que aparecen eses animais. En un lado igualase a figura do grilo a un insomne que non consigue dormir pola noite e que de alguma maneira esa forma de cantar é a forma que teñen como de botarse fora de sí mesmos, é unha forma de éxtase. E na outra, durante moito tempo atrancouse, porque é un Burhinus oedicnemus, que é un sebalí, non me acordo do nome en galego nin en español, non sei se María, que sabe moito de paxaros. Alcaraván común, pode ser? Que ten os ollos amarelos. Sí. Entón tamén é un paxaro moi característico. E co paxaro non se me ocurría o poema, entón decidín que había alguén que o despertaba o paxaro como cunha forma de chiar que é como un asubío case. Esa mesma persoa sai asubiando da cama tamén, colle o cadelo e vai pasear. E o cadelo marcha detrás do paxaro perseguindo, querendo cazalo, non? Entón, así xa estades como na escena. Grillo talpa, grillo talpa. Son horas de cribar horas para o insomne, todo é casca, baleiro cheo de cacharros, sonoroso estar consigo a rodear un oco. Por se fose pouco, ese rumor quente que un fai ao moverse, hai un grilo que canta e nin é verán aínda. Remexe na noite, labra galerías na noite, remoe concentrado a raíz dura da noite, e agora quere subir polas súas paredes ata o exterior, ruido arriba, todo el vibrar, fora de sí, sair como unha canción do corpo para ensinarlle ao corpo o camiño, arrolarse noite arriba, indiferente, levitar, abrir a boca para parecerse a unha cova, cantar, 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 excavar no aire outra casa. Saes asubiando da cama, fora aínda é noite, colles un foco, abrochas ben a chaqueta, matinal o cachorro vai de paseo contigo. Entre as xestas do prado canta un paxaro, case parece que asubía, coro de un que se desvela e di, por aquí. Como fora de sí, o can rastrexa ese reclamo. De onde sae a forza que te leva a rastro? Escapou coa correa, non houbo maneira, e asubías para o chamar como quen reza, sen palabras, cunha lingua menos áspera, como un sol de plumas que acaba de sair de dentro e volve o aire algo máis lixeiro. Asubías, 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 até que chega o día e te lambe como un deus ou un cadelo.